Por terceiro ano consecutivo, a Cruz Vermella de Boiro celebrará este vindeiro domingo 25 de maio a súa andaina solidaria Camiño do Ouro. A actividade dividirase en dous percorridos, un longo de 9 km e outro máis curto de 5, partindo as dúas andainas da Praza de Galicia ás 10:30 da mañá. Vamos a facer unha visita polo Pazo de Goiáns. A continuación vamos a recorrer tamén e visitar o que sería o estuario do río Coroño e finalmente acabaremos por a zona de Paseo Marítimo e a zona de Río Breiro. Esa sería, hai dúas andainas, unha andaina larga que discorrería nese percorrido que comentei anteriormente e unha andaina curta de 5 km que acortamos un pouquiño esa primeira andaina larga, discorrería polo Pazo, Paseo Marítimo e xa nos levaría aquí á Plaza do Concello. Todo o recadado será destinado aos proxectos sociais que desenvolve a Asamblea Local da entidade ao longo de todo o ano. Sería para recaudar fondos que temos para os proxectos que estamos facendo a nivel sociais, como pode ser acompañamento á soidade non desexada, a proxectos de necesidades básicas, familias e menores en dificultade social, acompañamento ás formacións, un pouco a todos aqueles proxectos que traballamos dende a nosa Asamblea. Dende o Concello que colabora coa iniciativa destacaron tamén o importante traballo que realiza Cruz Vermella no ámbito social no municipio, animando a participar nesta andaina solidaria. Animar a todos os veciños e as veciñas de Boiro que se inscriban a este andaina, porque é unha andaina solidaria. Sabemos do bo facer dos veciños e veciñas que a ese tipo de iniciativas se anotan en masa. Esta non vai ser menos. Agradecer tamén a todas as empresas, todos os negocios de Boiro que participan con nosotros en la andaina, con el tema del sorteo de regalos que vamos a realizar al final de la andaina aquí en la Plaza del Concello. Y, por supuesto, agradecer a todos los vecinos de Boiro. Estoy segurísimo que van a responder como responden siempre, porque Boiro es solidario de naturaleza y seguramente vamos a ser un montón de gente las que estemos caminando ese día. As inscripcións xa están abertas, podéndose realizar a través da web ou de xeito presencial na propia sede da entidade, no centro social. Dende a organización agardan unha alta participación ese día.